Vos imos a contar un conto chamado O crocodilo que non lle gustaba a auga. Pero antes de comenzar, imos recordarvos unhas normas moi importantes. Tedes que ter os ollos ben abertos. Os tedes ben abertos? Sí! Tedes que ter as orellas ben limpas. Tedes as orellas ben limpas? Yes! Tedes que ter o cu pegado ao chan. Tedes o cu pegado ao chan? Sí! Tedes que ter a boca pechada. Tedes a boca pechada? Sí! Sí, non, estades falando. Tedes a boca pechada? Moi ben. Comezamos. O crocodilo que non lle gustaba a auga. Érase unha vez un cativo crocodilo ao que non lle gustaba nada a auga. El quería xogar cos seus irmáns, pero todos estaban ocupados aprendendo a nadar e a mergullarse. E o noso crocodilo non lle chistaba nadar, e moito menos mergullarse. O que lle gustaba, en realidade, era subir ás árbores. Pero a ninguén máis lle agradaba. Ao non ter con quen xogar, sentíase só, polo que o cativo cocodrilo argallou unha solución. Aforrara diñeiro dos agasallos do Ratiño Pérez e sabía exactamente que quería mercar. O día seguinte levou o seu novo flotador á piscina. Xogaría cos seus irmáns e irmás. Pero non podía xogar ao balón, nin tampouco nadar baixo a auga. Aínda que subir polas escaleiras era divertido. Non quería saltar. Pero tampouco quería ficar só, de modo que decidiu intentalo por unha última vez. A unha! As dúas! As dúas e media! As tres! Paf! Axuda! Definitivamente a este cativo cocodrilo anoxáballe a auga. Estaba fría, estaba mollada e eso avergoñábalo. Pero entón sentiu algo raro. O fociño comezou a picar. E a molestia medraba. E medraba. E medraba. Ata que... Achis! A este cocodrilo non lle chistaba auga, porque non era un cocodrilo. Era un dragón! Este dragonciño non nacera para nadar. Nacera para botar lume. ¡Hala, que chulo! E tamén para voar. O dragón que non lle gustaba o lume. E colorín colorete, pola chimenea sae un foguete! Sí, foguete. Antes de rematar, temos unha sorpresa. A ver, como sabedes, portaron moi ben, os imos a regalar.